Xa está aberto o prazo para o concurso fotográfico convocado polo Concello da Pobra co obxectivo de poñer en valor o escritor vitoriano García Martí. O que pretendemos desa Concellería de Cultura é contribuir a dar a coñecer a Vitoriano García Martí, que creemos que é unha figura moi importante da nosa vila, e para iso se fan estes ciclos, non? Para que a veciñanza e xente da comarca e bueno, pois tamén de fora, pois que veña e que coñeza esta figura que eu creo que ten, bueno, pois que hai esa deuda de, por a nosa parte sempre, de contribuir a que se coñeza a súa obra, a súa vida, un persoeiro moi interesante, que estou convencida de que se leedes algunha obra parece incluso que estamos na actualidade. Os interesados dispoñen de prazo ata o 20 de abril para facer chegar os seus traballos. Poderán participar con 2 fotografías por persoa, e técnica e temática libre, aínda que relacionada cos escenarios que aparecen na obra Don Severo Carballo del Alma Gallega ou outros enclaves referentes a García Martí. Porque é un concurso fotográfico, porque pensamos que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Se é un autor pouco conocido, vamos a empezar a conocelo polo que queda da súa época. As persoas que se queran interesar teñen este libro nas bibliotecas de Galicia, tamén na Biblioteca da Pobra, como non, e tamén no museo. Quen non teña exemplares, pois pode pasar a recollelos, porque, como sabedes, foi reeditado pola Concellería de Cultura nunha das primeiras edicións do ciclo de Vitoriano García Martí. Polo tanto, quen queira o guión da súa fotografía, só vai atopar aquí. Non se trata de ser fotógrafo profesional, nin de ter unha ampla experiencia neste tema. O concurso é unha excusa, se lle quere chamar así, para ter imaginación, para ahondar na obra e na vida de don Vitoriano. Haberá 2 premios, un de 300 euros e outro de 100. As bases pódense consultar tanto na web municipal do Concello como na do Museo Valle Inclán da Pobra.